Hoxe temos dúas actrices que xa desvelaremos quen son. Podedes taparvos co abanico para que co abano para que ninguén vexa quen sodes. Non vai a ser que descubrimos toda a maxia, si xa saben quen está. Bueno, e entón queremos darlle as gracias a Isge, así xa aproveitamos e damos, eu dou as gracias a Isge en nome das tres, que sei que tamén estades agradecidas que podamos facer estes coloquios e falar das preocupacións que tedes os actores de todas as idades, non? E iso bueno, non se fai habitualmente en ningún festival e justanos canta o galo mentas estamos contando de a Isca, que está moi ben. Bueno, que máis podo contar? Bueno, cando fixen a primeira comunión... Non, estábamos aquí así un pouco falando para permitir que a xente vaya chegando do coloquio de abaixo e nós arrancamos enseguida. Non vamos a poner música, porque se poñemos música vamos peor. É moito mellor así. Bueno, onte foi bárbaro a película. Eu quedei no final. Non, Julia? Foi guai. A xente gustoulle moitísimo. Sí, porque despois vou... bueno, entende se falo en galego, se non me parades, vale? Onte, cando saímos e estivemos tomando ali unha caña coa xente que estivera na película, foi a bomba. Todo o mundo decía que impresionara, que foi unha película guau, o sea, non había... a sensación foi boísima, a sensación que eu tiven así que percibín do público. O sea que, sí, hombre, claro, eso son cousas para celebrar. E, sobre todo, grazas mil por ser tan generosa, vir todos hasta aquí para acompañar a Janet, que pa nós é guau, diosa, home, claro, e de cans máis, e do festival sempre. Ela, cando era pequecha, colaboraba sempre co festival. Pedí, pero daba igual, Janet, mira a ver se me consigues un agua, pero de rata, e conseguía todo, o sea, de ratiña, así pequecha. Sí, é verdade, é verdade. Que non será grande. Bueno, grande, tampouco tan grande, tampouco tan grande. O sea, hai 23 anos tampouco eras tan grande, Janet? E entón, bueno, agradecemos moito a todos vos que estiverades aquí e que nos presentarades esa gran película, que teño que recoñecer que teño aí ese final, como fixen onte, que non vi. Pero só o final é o que me queda. Non, quedei, non estou de coña, quedei coas ganas. Sí. Bueno, non sei como vai abaixo a cousa. Xa saídes todos, xa está chegando todo o mundo, entón eu creo que podemos arrancar. Non? Bueno, pois arrancamos. Este micro xa non vai ser para mí, e este que de cando en vez... Non, eu douvolo e eu estou aquí de... Bueno, cando unha actriz pisa a alfombra vermella e recibe premios, todo o mundo pensa que máis ou menos ten aí a súa carreira que xa vai encamiñada e que xa ten a vida como actriz un pouco resolta despois dos premios, non? Pero igual non é así, non o sei, igual non é así. Vamos ver que ocurre unha vez que se apagan as luces, unha vez que volves a casa e unha vez que todo. Para falar deste tipo de cousas temos de que pasa coas actrices cando se apagan as luces e se teñen ou non teñen a vida resolta. Temos, co teu permiso, María,
vou empezar con Janet presentada, co teu permiso. Temos a Janet Novas, que é un orgullazo porque a primeira vez que o Premio Nacional de Danza cae en Galicia, como se isto fose Gonoloto, foi Premio Nacional de Danza, que é moi difícil de conseguir. Parabéns. Ao mesmo tempo, ela debutou no cine, debutou hai 3 anos, xa era unha bailarina e coreógrafa consagrada, cunha traxectoria polo estranxeiro, e debutou con O Corno, a película de Jaione Camborda, coa que foi premio no Festival de San Sebastián. Ela debutou nesa película, estivo nomeada o Goya a actriz revelación, e quen o levou? Ela. É así. Mil grazas por estar aquí, e agora temos esta segunda película dirixida por Julia de Paz, La buena hija, que podemos ver, e na que podemos ver unha Janet magnífica, pero non só unha Janet magnífica, sino que estás aí super ben acompañada. O sea que ti si sabes que ocurre despois dos premios, como acabamos de comprobar. María Vázquez é unha actriz consagrada e das actrices máis sólidas do panorama audiovisual, non só galego, sino nacional, estatal da península, non? Bueno. Sí. Digo eu e a verdade. A ver, podemos facer un pequeno repaso aos premios que... No, vamos facelo. Vamos facelo. Un pequeno repaso aos premios que ten María. Pero María foi biznaga de plata no Festival de Málaga, con ese maravilloso personaxe Ramona de Matria, pero que eu lembre por Matajaris de Iciar Bollaín, tamén tes o premio Ojo Crítico, tes o premio dos escritores, así de memoria tes mínimo, que eu lembre, 3 premios Mestre Mateo, el Club de la Calceta de Antón Dobao, tes 5, ves? O Club da Calceta de Antón Dobao. Más libre. Non lembraba eu esa. Trote de Sacio Baño e Quen a Ferro e por Ramona Mateo. 5. Pois mira que eu tiña 3. Bueno, sempre rima con agua bezolla. 5 é co que rima. Non atopo outra rima máis que esa. Claro. Entón, vos que sodes as que sabedes desto. Bueno, vos sodes moi amantes da alfombra vermella, as dúas, super amantes dela. Que ocurre? É verdade que cando se apagan os focos e volvedes a casa cos premios e tal, a vida está un pouco resolta, podedes escoller un guión, podedes rexeitar outro, ou non é verdade todo eso? Dalle. Bueno, primeiro quero dicir que para min, bueno, que estou encantada de estar aquí, que estou encantada de estar con Janet. Janet e eu fixemos un percorrido no ano de Matria e o Corno xuntas grande por festivais e por premios. Foi moi chulo poder compartilo con ela porque fixemos moita piña porque como nos encantan as alfombras vermellas, pois era como un gusto ter alguén. Bueno, para min foi moi bonito, moi especial, así que estou moi contenta de poder estar aquí contigo. Que pasa cando se apagan os focos? A ver, para min é verdade que os premios fan moitísima ilusión porque ao final é un recoñecemento de compañeiros, de compañeiras, de xurados, do que sexa, non? Como que se valora o teu traballo. Pero eu creo que somos bastante conscientes que os premios dependen de moitísimos factores e que non significa nin que fixeras o mellor traballo, nin que sexas a mellor actriz do ano, nin sequera a mellor película. É unha cousa que eu penso que sí que axuda máis, igual, ás veces, a
Alguén se manifestou. Non sei quen. Non sei quen será. Non te manifestes máis. Mareouse. Non necesitamos. Dios, non sei por onde ia. Que eu son moi... Casa, Marelo, premio. O sea, todo mal. Bueno, que o que quería dicir é que non é significativo, que eu penso que igual máis que como que sí que ás veces axuda a trayectoria das películas e por iso son importantes e por iso moitas veces se fan campañas, que isto é outro melón que poderíamos abrir, porque ás veces ti xa sabes que películas van levar os premios porque tamén son películas que teñen máis pasta para promocionarse, ser visibles, entón moitas veces coas películas que chegamos nós, que son pequeniñas, só estar aí como unha milagre e xa disfrutamos como estar, non o premio en sí. E sobre todo por iso, porque se visibilice un pouco máis películas que non teñen tantos cartos para distribuirse. Pero eu creo que pouco significativo despois de nada, nin vas ter máis traballo por iso. Bueno, polo menos eu penso que no meu caso non. Non o sei, eu creo que hai moito mito con isto, non? E moitas expectativas, e un pensa se consigo tal, despois xa... E estas son carreiras de fondo. Ás veces sí que hai factores sorte que non sabes moi ben que impulsan as túas carreiras, pero moitas veces non ten que ver tampouco cos premios, non se sabe moi ben con que ten que ver. E despois teño a sensación que hai xente que nos toca máis ir pico pala toda a vida e non pasa nada, isto é unha carreira de fondo, a min encanta o meu traballo e bueno, pois aí seguirei traballando independentemente do recoñecemento que, por suposto, fai ilusión. Dalle. Pois, a ver, no meu caso, claro, eu no cinema, pois eso, levo pouco tempo. Como me sucedeu todo, pois foi bastante, para min, surrealista, porque non tiña eu proyectado no meu imaginario nin de broma, entonces... Pero foi moi bonito, que dice María, no? Ao final é un recoñecemento, eu tamén o levei como un recoñecemento tamén á miña carreira, porque ao final penso que non é unha cuestión tampouco de sorte que te chegue un premio, sino que, bueno, hai un traballo detrás de moita xente, pero tamén teu, de implicación, entrega, pero é algo moi anecdótico, o sea, eu vivino como algo moi anecdótico de que sucede eso, pero o día seguinte coían a bicicleta como todos os días, ca miña mochila, vou a ensayar, e sigues ca túa vida, e que as contas do banco, quero decir, había unha especie para min de disociación tamén, porque pois te levantar pola mañá en tu pisito de 30 metros cuadrados, quero decir, miraste no móvil de repente nun reel aí na alfombra roja e había unha cousa un pouco extraña para min. Pero foi moi divertido, o sea, no meu caso tamén creo que María ten, claro, unha trayectoria de moitísimos anos, pero para min foi moi bonito compartilo ca miña familia, para min foi como máis especial, cas miñas amigas do Porriño, o sea, había algo como moi de película en como estábamos vivindo nós. Entonces, bueno, aí pois foi moi especial, pero dende logo non che trai traballo, bueno, penso que non che dá traballo, o sea, ponte nun lugar de visibilidade e de compartilo con xente que queres, pero non... a ver, a mellor de alguna maneira si repercute, no? Que o feito de ter certa visibilidade pois podas estar na mirada máis visible para que te teñan en conta, de repente eso se desperta, porque é verdade que é así, que a veces hai artistas maravillosos que como non están nese momento no radar, non se miran, pois non ven a cabeza o feito de poder ofrecerlle un papel. Entonces, bueno, de alguma maneira, a mellor sí repercute, pero penso que bueno, que non trae traballo así. Pois, contaba Lolita Flores que ela, cando recibiu... Silencio, por favor, que senón custanos moito... Que ela, cando recibiu o Goya a mellor actriz revelación, que despois foi moi duro. Ela pensaba que iba a ter que montar unha centralita telefónica na casa das chamadas que iba a recibir porque levara un Goya e tal, e non a chamou en 9 meses ninguén.
E os 9 meses foi ela a que decidiu empezar a chamar a todos os directores. É dicir, estou aquí, estou aquí. Teño un Goya, pero o meu tal segue sendo o mesmo. Entón, é verdade que, o sea, recibíchedes ou vivíchedes vos ese, vamos chamarlle, efecto Lolita, en algún momento cos premios ou co Goya ou con algo, porque, home, é algo sorprendente en principio, no? Que non te chame ninguén e que non... Non sei, tes aí o teu libro, tes que tarde. Que sí. Sí, pásame. O sea, pásame, mira, co cine e ca danza. Ca danza, por exemplo, tuve un efecto todavía para mí máis agridulce, no sentido de que me deron un Premio Nacional de Danza e a xenda da xira estaba completamente casi vacía. Entonces era duro porque tiña unha produción feita que funcionou moi ben, que a cara ao público, creo que foi un traballo de calidade. En realidad, por xendo para danza, pois, entre que non hai unha programación, non hai unha aposta por parte dos teatros de danza, despois, en canto te sales un pouco do perfil do que se sole programar, no? Pois a veces me dicen moito, no, é que ti é máis complexa polo tipo da proposta, penso que é bastante cercana ao público. De feito, fixen aquí e a xente, quero dicir, lle tocou, penso que non é unha cuestión, pero bueno, quero dicir que si hai algo aí que a veces é como moi contradictorio, porque os premios te colocan nun lugar moi alto, no? De moita expectativa, e despois a túa realidade ten máis que ver co recorrido da vida, no? E de tamén como funciona un pouco todas as políticas culturales. Pero bueno, aí estou falando un pouco máis da danza. E no cine, pois non, eu non recibín, o sea, tuve moita sorte, o sea, estou como moi agradecida co cinema, porque non podo estar de outra maneira, fixen 3 proxectos de cine con 3 directoras maravillosas que chegaron dunha maneira moi bonita, que tamén creo que me chegaron proxectos que están nunha mesma sintonía como a min, entonces por esa banda pois estou moi agradecida, pero non... Houve dous proxectos, dous proxectos, Sí, dous realidades de O Corno e da de Julia. sí. Hai 3. Sí, logo tamén fixen romería con Carla Simón, sí, un personaxe máis pequeno, sí. E bueno, claro, por ese lado, pois tuve moita sorte, pero non é unha cousa que te chega o premio, é que empeza a sonar o teléfono, vamos, non, nin o teléfono, nin pa eso, nin pa outra cousa, non... Bueno, para min, como decía antes María, pois eso, levo 25 anos dedicándome, bueno, pois como bailarina, en 3 ou 4 no cine, pico pala. E ao final tamén é bonito, por unha banda, que sexe así, porque a profesión construese algo artesanal, pero claro, cando vai equilibrada, un poquinho equilibrada, pois sempre é máis amable e bueno, isto, sí. Sí, eu creo que igual son as expectativas que nos facemos e como que como sociedade tamén imaxinan, non? Pero en realidade é unha profesión que moitas veces non hai traballo, independentemente que consigas un premio ou non. Entón, non porque consigas un premio vas ter máis, aínda que si teñas máis visibilidade, senón que eu creo que ao final aquí hai que resistir, non? E trátase moitas veces de intentar estar equilibrado emocionalmente, psicolóxicamente, para xestionar os momentos que non traballas. E iso quizáis sexa o máis difícil da profesión, porque hai que asumir que hai épocas boas, con sorte, somos privilexiadas, traballamos, pero hai épocas menos boas, non dependen dos premios, dependen de moitísimos factores, non? Pero... Si Lolita, Lolita, madre mía, que non a chamaban, non? Que alguén que ten un nome xa, imagínate. Pero ela collía actriz revelación, Xa, pero xa, que bueno, que é unha cuestión eso, de soster o vacío de moitas épocas que non se traballan e intentar aproveitar e desfrutar as que sí traballas, non? É verdade que eu teño esta cousa que é moi galega de rite, rite, que xa chorarás, entón teño que dicirme todos os días cando traballo, veña, disfruta agora, e cando veña a sequía, pois xa veremos, pero no meu caso sí que sinto que foi como, non sei se foi a repercusión de Matria, se foi que levaba moitos anos traballando, como que agora sí que sinto que estou nun mellor momento, de traballo, que teño bastante traballo, que podo elixir dentro
do que cabe cousas, pero bueno, creo que tamén é froito do traballo, non de que da casualidade de que se me nominase ou gañase, pero bueno, supoño que iso tamén pode que axude, non? E ti podes elexir, o sea, chegaronse a traballos, no. O sea, tuve sorte de que me chegaron estos proxectos que Iso ia sí. dicir, vaya tres proxectazos, claro, non? que eu tuve sorte, o sea, pero foron os tres que me chegaron, non me chegaron máis, bueno, algún máis, pero bueno, creo que estaba como moi afastado de min, entón era como obvio que tampouco cunha carreira tamén para min é importante coidar moito a aposta que fixen como artista antes de entrar no cinema. Quero dicir, apostei por facer un tipo de traballo tamén pois moi autoral, respetando moito a miña, sendo bastante coherente ca miña maneira de pensar. Entonces, se podo dentro do posible manterme en proxectos dentro do cine que estén aí, pois claro, pero non quero decir que mellor un momento que me mire pois nunha situación que teña que dicir que sí a certos proxectos que estén ao mellor un pouco máis afastados, aínda que o dudo por como son, porque en momentos para min fráxiles da miña carreira como bailarina tuve a capacidade, non sei, algo que a mí me nace, non sei moi ben por qué, de decir que non, porque bueno, porque é que é algo como complexo que non sei como entrar aí, pero está como desvirtuado todo o tema o que nos dedicamos, ¿no? Como que hai algo todo o rato da visibilidade, de que se vexa o que facemos. O sea, eu quero traballar como unha formiguiña, quero poder vivir, creo que hai unha cuestión de que precisamos os artistas unha certa estabilidade económica para que bueno, vayamos, creo que hai unhas descompensacións tamén económicas moi bestias, non? Que de repente, bueno, sí que xa entrar noutro tema, pero que complexo. Isto é unha conversa, sacase era. Bueno, no, despois entramos aí porque xa é máis complexo. Pero, donde iba? Que me fun? De elixir, sí, pois eso. Claro, pois eso, tuve sorte hasta agora, pero non me chegaron. No. E tamén o comprendo, quero decir, aí a veces si me sinto no mundo do cinema, jova con moita coitela, porque, pois non, pois unha, que non o dixen, pero para min estar aquí con María Vázquez é un super privilexio, traballar con Julia, con Julián, o sea, é como, quer decir, xente con unha trayectoria brutal, entonces tamén eu hacer como a todo eso tamén como intento como dende o lugar de onde veño, pero que é unha carreira de fondo, de moitos anos, bueno, é que che digo que eu nese aspecto sinto-me agradecida e non espero que me chamen aí moitísimo, porque, bueno, tamén as carreiras fanse pouco a pouco. No, pero bueno, iba a dicir que ao final ti a túa carreira ten moito que ver, quero dicir que tú actúas co teu corpo e nós tamén, o sea, quero dicir que si estás nesta carreira é a mesma, no, de alguna maneira. Sí, pero bueno, a ver, se eu como cando me enfrento así, pois eso, a un proxecto novo, claro, como cando ti controlas, levas moitos anos na formación e coñeces moitísimo como a túa profesión e sabes desenvolverte nas peores situacións, porque para mí hai que estudiar, é unha cosa de estudio, ¿no? E a min se me pasa na interpretación que me sinto a veces pois que me faltan patas, ¿no? Porque estou acostumada a ter moita liberdade, moita seguridade no meu, e de pronto na interpretación todavía necesito, o mellor, descubrir que teño eu dentro para poder xogar, ¿no? Que a veces me sinto como máis limitada o que me bloqueo, verdad, Julia? Ia dicir que eu creo que unha cousa máis da profesión de interpretar, non? Como que a seguridade, bueno, polo menos no meu caso non existe tampouco, non? Nunca hai certezas. E iso é o chulo tamén da profesión, non? Como de ese baleiro de non sei, aínda que teña ferramentas, como do xenuíno de hoxe que non sei se vai sair, non? Sí. Porque a técnica é máis Sí, é que complexo o tema da súa, non claro, sei. sí. Porque comparando para min ca danza, para min é como porque claro, o que fago moito ca danza, se teño como un patrón moi claro que hai algo de apoiarte na forma, no? Que hai algo de construir dentro da forma que despois o que me fai a min empezar a emerxer outra cousa, no? Que na actuación intento leválo por aí, pero é verdad que é moi frágil porque
dependes tanto desa emoción, no? Dese estado tan fino, que tens que estar cuidando todo o tempo para ese momento donde se dá acción e tens que estar e non estar pelexándote con que se non vas a estar ou que... E despois interfire moito non? Eu Sí, bailei moitos anos, Claro. non, pero sí que como que de repente a burbulla de poder abstraerte para min era un pouco máis doada. claro. E, sen embargo, como actriz, é como que estás todo o tempo lidiando coas interferencias persoais do que está sucedendo, non? Será pola miña culpa, pasa non sei que, veña, respira, non te empapes de todo isto, é como, oh, Dios, e isto pasan os anos e sigue pasando, non? E ás veces é moi canso, digo, madre mía, é que actúo fatal. Non aprendín nada. Contar que hai Julia de Paz, a directora que dirixiu La buena hija, está moi atenta o que está contando Janet, pero tamén está Álvaro Gago, Sí. o director de Matria, que está moi atento, que está contando. Pero Álvaro Gago, teño que dicir que xa me coñece moito e creo que é dos poucos directores que eu lle podo contar todo o que me vai pasando. Estou insegura, non sei que, e eso dá moitísima confianza e el tranquilizábame moitísimo con isto, non? De, bueno, tranqui, xa irá saindo, non? Porque eu tamén son ansiosa, ás veces se non me sale a primeira xa estou frustradísima de tiña que facer isto así, así, así. E despois tamén son un tipo de actriz que creo que ten que ver con isto de elixir ás veces tamén un pouco o pesar, porque ás veces digo, como me gustaría facer certas cousas con lixeireza e facer cash tamén, non? Que ás veces é necesario. Pero eu se non entendo o que teño que facer, non son capaz de facelo. E entón, ás veces, xenérame conflito con directores e directoras porque pensan que non queres facelo. E é como, non, jolín, non é que non queira facelo, é que non estou entendendo e non son capaz de poñerme e poñer cara de non sei que, porque senón o filtro non son ese tipo de actriz. Hai actores e actrices que o fan xeñal iso, e que son capaces como de facer algo moi técnico, moi efectivo. E eu, por desgraza, iso non o teño. Intentei e intento entrenalo, pero hai algo que se non me está pasando non son capaz. Sí. Totalmente, o sea, comparto totalmente con María, bueno, porque tamén creo que hai algo de non desaparecer ti, como, quero decir, que ti te pos o servicio, no, do director, da escoita, das directrices, pero tamén sempre hai algo de ti que tamén tens que respetar, e creo que penso que non é lanzarte así, aí sempre tens que coidar unha parte túa, e o maravilloso cando te encontras pois, con directores pois, así, non? Como que teñen esa escoita, que no meu caso pois, foron as tres tamén, que bueno, como que ves que para mí eran como directoras que tiñan as cousas moi claras, pero despois se afastaban e había unha mirada tamén para ver por onde te podían recoller mellor, para que ti te colocases dunha maneira máis amable e poder dirixir desde aí. Entonces, sí, comparto totalmente, que si non, o sea, ademais, aí é onde entro eu moito en un blog, si hai algo aí que non, como que o corpo non me vai. Entonces, non sabía, claro, aí eu, a veces digo, jo, pois serei eu que todavía non teño como os coñecementos, pero claro, hai un momento que estás perdida, tamén hai que saber comunicar, que ás veces eu veño de traballar moitísimo sola, e para min tamén o cinema foi como un lugar bueno, como un aprendizaxe porque claro, eu me autoxestionaba a min mesma, me dirixo, pero cando te pos ao servicio de tanta xente, dunha directora, máis do vestuario, máis da maquillaxe, e tes que estar deixando, para min houve algo aí moi máxico, moi bonito, de aprender a soltar tamén, confiar, que dar esa parte túa, pero empezar a soltar que aparece algo moito maior que é moi lindo. Pero bueno, é un aprendizaxe, eu estou aí. Sí. E notades presión por parte dos directores despois de ter premios ou tal? Hai algunha presión o propia? Notades vos, teño que... Ou vos soltades e deixades ir como se nunca recibíades nada? A min olvídaseme. No, total, pero non o digo en plan, o sea, sí, no,
Sabes que pasa? Olvídaseche porque ti tes que estar no día a día, o sea, tes mil cousas que facer, e olvídaseche porque, a ver, non sei, se vivira nuns luxos que de repente representan que teño un montón de... Pero bueno, non sei se se representa, pero non, porque ti tes que estar no día a día, sigues traballando, pois eu sigo creando miñas obras, sigues pedindo axudas, lidiando reunións, dicenche que non un montón de cousas. Entonces, claro, de repente... Interiormente non sintes que tes que dar o Goya. Non. Punto. Non. Eu non, cero, a verdade, non me coloco nada aí, porque creo que é como te relacionas co teu traballo e a min o que me gusta é crear, é como si é un traballo moi íntimo en realidade, entonces, non, como que te colocas, pois eu como máis como creadora no mundo da danza, me gusta entrar nosos lugares íntimos, sensibles, e entonces aí os premios, que toda esa cousa que está aí arriba, o sea, non me interesa, despois axúdame, non? Pero non é algo que este na miña, non está no meu día a día, dende logo, e é gracioso, pois sí, porque a veces se convidas a alguén a casa, tes o Goya allí, e dice, joder, pero non me dijiste que tiñas un Goya, digo, pois a verdade que ni me acordaba, ou quero decir, pero por que vou decir, hola, soy Janet, teño un Goya, non, quero decir, non está aí, non sei. Logo, pero é bonito cando pasa tamén, porque está guai. Non, un pouco mesmo. Ás veces eu presionome máis eu sempre no meu traballo como por mellorar en cada traballo. E bueno, porque sí que existe este síndrome da impostora, non? Que eu polo menos teño bastante, que fas un bo traballo e pensas que ahora neste seguinte cando van descubrir que son unha actriz terrible. Pero non polo premio, senón por mí mesma, non? Como de querer superar. Sí, pero eu son así un pouco, é o meu carácter. Hai que coidarse e dicirse, bueno, pois tampouco podes facer todos os traballos ben, non pasa nada, dereito a equivocarte, non sei. Estou nun momento que estaría ensayando todo o tempo, que é o que máis me gusta, porque o resultado presióname moitísimo. Pero, bueno, hai que elixir outra cousa, senón... Algúna vez te arrepentiches, María, de algún traballo que dixeches non? Que dixen que non o traballo, ou que fixen e dixen, por que fixen isto? Feito está. Refírome a un traballo que ti dixeches non, e non eches a peli, a serie, o que sexa. Non, porque tendo a olvidar moi rápido. E creo que isto é moi bo para a miña cabeza. Cando digo que non a algo, primeiro penso moito, cústame moito dicir que non, unha vez que digo que non, é como que me olvido dese proxecto, incluso se estrena, non penso, aínda que me gustaran, non penso, bueno, pois non estaba para min, porque nese momento asumo as miñas decisións. E o feito está, tamén o asumo. Algúnha vez digo, pois ás veces equivocaste, non? Hai cousas que pensas que van a ser moi bonitas e despois pois non o son. Pero tamén así aprendemos, non? Unha das cousas boas que ten Cans é que podemos... Sí, perdón. Para non gritar, para non andar berrando. É que podemos participar, interactuar e non é fácil que teñamos tantísimo talento e mulleres que falan sen filtro, dispostas a contestar desa forma que eles o fan. E é unha oportunidade única para preguntarlles algo. Eu o digo por se alguén quere preguntar. Non é mal momento. Todos, exacto. Ide de un en un. Todos xuntos non. Pois non sei que vos pareceu, agora vou ser eu a que pregunte, a Julia, nunca sei como chamar, Xulia, es que non me sae ben, como... e Álvaro, non sei se recoñecíchedes nelas as actrices coas que traballáchedes, co que contan, co que din. Sí que me gustaría que vos tamén opinarades do que ela... No, Álvaro, non lle deas así. O sea, tedes que contestar os dous.
Lóxicamente non entende todo o galego e ela fai o esforzo e imos alo don Álvaro. No, a mí me sorprende moito, a verdad, María, porque en rodaxe moito máis arrogante. Nótanselle os Sí. 5 mestre Mateo, Sí, está recordando todo, entre toma e Lévaos. toma. lévaos Joder, no María, xa bolso, está. vai cos 5 mestre Mateo no bolso. No bolso, cada un máis bonito que o anterior, entón non sei, bueno. Sí, eso que teño que dicir. Sí, pero que recoñeces que ela se exixe a si mesma en cada traballo, en cada historia que fai, o sea, va recoñecendo eso Tampouco. que ela vai contando, tampouco. No. Sí, é moi exixente, moi exixente, moi rigurosa. Digamos que, bueno, se toma a profesión moi en serio, por eso tamén Bueno, me gusta traballar con ela. por eso tamén ten esa solidez e ese todo. Julia, el traballar con Janet, reconoces un pouco lo que Janet ahora estaba contando de cómo ella se expresa como actriz, ¿quieres aportar algo? No hay mucho que aportar. Sí, a ver, al final el trabajar en la interpretación, incluso yo como desde la dirección, es algo muy frágil, donde hay mucha inseguridad y que lo más importante es dejarte acompañar y confiar. Y Jani lo hizo en todo momento. Yo también soy una persona muy insegura, así que hacíamos un pack interesante. Ella me daba apoyo, yo le daba apoyo a ella. Pero de eso se trata, porque es que si no, ¿qué gracia tiene hacer cine? Si no es un espacio de curas y de escucha, pues se pierde Creaciones todo. comunes. Exactamente. ¿Alguien quiere...? Hola, buenos días. Xa vexo, xa vexo. É unha pregunta para as dúas. Cal é o personaxe ideal que vos gustaría facer? O sea, o personaxe soñado polo que pagaríades por actuar. Bueno, cobrando, bueno. Ayuso. Ayuso. Y él lo pides y no hubiera dicho, ¿quieres? ¿No? El novio, ¿no? Sinceramente, creo que con isto que falamos que tamén ten que ver moito coa creación colectiva, eu cada vez estou máis por historias, non? Máis que o personaxe, que sí que me gusta facer personaxes diferentes para retarme a mí mesma, pero realmente son historias que conecten comigo, que teñan algo que aportar. Penso que nos momentos vitais que vivimos hai moitas cousas por contar, interesantes, ainda quedan moitísimas, ainda queda moita diversidade, moita igualdade, interésanme sempre ese tipo de historias, máis que dicir un personaxe, non? Porque senón eu creo que como que despois é máis importante o personaxe que a historia e eu penso que o máis importante son as historias. E gústame moito traballar en equipo e penso que cada vez hai máis directores e directoras que traballan en equipo, que a película é de todo o equipo, non esta cousa de autoría que ás veces pareceme bastante clasista, non? É como en miña película, todo que sexa, arrasando con todo, porque é a miña película. A mí non me interesa, entón igual aí é o personaxe da miña vida, pero despois non me podo desenvolver como actriz, non? E non estou a gusto. Entón, cada vez vou máis por aí, non? Teño menos soños de actriz que empeza con quero facer a non sei quen, e máis traballar en historias chulas e que, como se fan, teñan que ver co que contas, que isto tamén ás veces hai moita trampa. Hai xente que conta historias hipersensibles e despois foi a costa de ter a todo o equipo fatal, non?
Non me gusta traballar así xa. Prefiro vivir con menos, estar tranquila, non? Traballar con boa xente. Isto é a miña nova tarefa no que me queda de vida. Sí, no. No meu caso, a verdade é que non son moi soñadora. Son máis que hai algo máis da emoción e do sentir que de soñar, de poñelo alá. E creo que co sentir si comparto con María que me interesa facer traballos que teñan unha repercusión na sociedade para mellorala. É un pouco que máis me move como bailarina, como actriz, que decir, como aportar dende aí, pero non teño así como, ai, este personaxe, non. Nunca o tuve, ni tampouco como bailarina me coloquei aí, creo tamén por eso tamén me fixo unha carreira tamén como moi particular, porque estou máis conectada con donde teño que estar atenta a poñerme ao servicio de algo onde eu teña a capacidade de aportar. Porque, bueno, creo que consiste que somos peciñas, no, ao final non somos como pezas que estamos que formamos parte duns proxectos que teñen unha repercusión, que de eso se trata a arte, no, ao final. E sobre todo, agora que vai tan ben o cine, que se di moito que é verdade, pero creo que aínda temos que moita responsabilidade e facer moito fincapé en que a cultura sexa máis popular no sentido amplo da palabra, non? É como eu noto que aínda hai moito traballo aí, hai moitísima cultura de élite para élites. Isto é un festival que demostra que a arte ten que ser de todo mundo, para todo mundo e con todo mundo, porque senón non é cultura. A cultura ten que chegar a todo mundo. E no cine, coidado, porque é clasista, elitista, hai pasta e necesitamos facer moito traballo aínda aí. Nos que somos do rural, queremos que chegue a cultura a todo o mundo. Sí, totalmente. A mí hai unha cousa, perdón, sí. Hai unha cousa que me chama moito a atención de Porriño de Cans e eu creo que ten moito que ver este festival e é que cada vez que proxectamos unha película nos coloquios hai algúns directores que sempre din fan preguntas que nunca esperarías, que non as fan noutro sitio. E eu creo que si hai certa cultura en Porriño de cine, porque sí que vos coñecen a todos, porque todos vides por aquí, están acostumados a ver directores, a ver actores, e vervos cercanos, porque estades nas súas casas, porque falades con eles. E eu creo que e si vos recoñecen no cine e van ver as vosas películas, porque eu eso sí que xa o vivín e sí que xa o vin. E aquí presentamos avances de películas e as historias que se van contar e moitos veciños e moita xente despois di pois, si, fun ver romería na que está tal... E, o sea, e é verdade, eles teñen certa cultura e iso é moi importante, que a cultura, efectivamente, non todos os sitios ven cine no rural e é moi importante que aquí sexa un pouco para todos e que todos esteamos no mesmo nivel, non? O sea, eso é fundamental. Quería dar ese valor a Cans e a podía. Temos algunha pregunta por aí? Non vexo, non? Bueno, pois Eu quería agradecer en primeiro lugar a ISGE que nos permita, como dixemos ao principio, estar hoxe aquí falando das inquietudes de actrices como vos, de Alfombra Vermella. Sempre que hai unha alfombra vermella, sempre estarán elas. Si, sempre. Non lles gusta nada, como a outros moitos, igual que a outros moitos só lles gusta a alfombra vermella e logo non queren máis nada, Eso tamén existe, ese tal, é así. Quero agradecer a vosa xenerosidade, a túa sempre, Janet, onte brindáchenos
uns bailazos que chegaron ao corazón a toda a túa xente, o teu pobo, a xente que viña contigo nas películas. Grazas por tanta xenerosidade que es bailarina e estiveches ali facendo todo o posible para que o público vira o teu arte, non? Grazas, como sempre, María, por estar na casa de Janet, que é a casa de Janet, e xa sabedes que aquí sempre hai un oco no Festival de Cans para bolas dúas e para todo o que queirades contar. Grazas mil. Quería dicir só unha cousa, porque como levo vindo aquí moitos anos, é unha persoa que me inspirou moitísimo en moitísimos traballos. Quería facer unha mención especial a Dora Carrera, que morreu, que me dá moita pena, que foi unha inspiración moitísimo na miña carreira.